ter vos interese en asistir a esta vitrina de autoras. Trátase dun proxecto proposto a nivel nacional por CEGAL, ACE Traductores e FADIP e conta co apoio do Ministerio de Cultura. Eu chamame Raquel e son a culpable de que hoxe esteamos sentadas aquí as 4 xuntas. En realidad son enxeñeira, pero medrei aquí rodeada de libros, aprendendo a camiñar, xunto coa miña irmá, que tamén anda por aí, está escondida. Hoxe o azar tamén xogou un papel importante. Primeiro, porque a libraría foi escollida entre un total de 51 candidaturas presentadas. Unha por comunidade autónoma. E nos imos por Galicia. Segundo, porque Laura, Laura que está no outro extremo da mesa, que é a traductora, e Laura e Aida, a ilustradora que está no centro, tamén decidiron participar e foron seleccionadas como profesionais da traducción e ilustración por parte das asociacións correspondentes. Eu sempre dixen que ás veces non é o que escrevemos, senón que é o que len os demais. Veremos un exemplo de como poderían influir as experiencias vitais e a cultura adquirida previamente na interpretación do que lemos. Nun mesmo libro existen tantas lecturas posibles como frases fora do contexto. A continuación xa darei paso ás protagonistas realmente do día para que vos expliquen a súa trayectoria profesional. Máis concretamente, Laura falaranos do libro onde aparece a frase da vitrina e como autora da traducción do sueco ao castelán. Despois veremos o que puido visualizar a Aida en esa única frase, sen contexto e sen ningún tipo de información adicional. Tamén nos explicará o proceso creativo ata chegar ao resultado que podedes ver pues, no escaparate. Finalmente, Maribel falaranos da importancia da súa profesión como nexo cos lectores e da súa gran labor para dotar dunha maior visibilidade da obra das autoras e autores galegos e contribuir a súa divulgación ao longo do territorio a través de múltiples iniciativas. Entón, dou paso a Laura para que nos fale pois da frase, porque escolleu esa frase e en que libro aparece. Pois nada, eu son Laura, son traductora de sueco a castelán ou español, pero non son nin española, nin sueca, nin galega. Eu son chilena, pero vivín en Suecia moitos anos, teño a nacionalidade e todo, entón, pois por aí. Traduzo dende o 2012 todo tipo de documentos, pero o que máis me gusta é a literatura, os libros. O primeiro que traducín foi un libro de receitas de xeados que estivo moi ben, aprendín moito con este primeiro libro porque é unha linguaxe moi específica a da cociña en xeral. E despois disso, no 2015 máis ou menos, penso que foi, coñecín o editor de Rinoceronte. Para él traducín unha triloxía que traducín para Rinoceronte unha triloxía do autor Jacob Begelius. É unha historia de aventuras para adolescentes, pero que é tan boa que calquera persoa pode gozar dela. Moi boa ao punto que as dúas primeiras partes gañaron o premio Augusto en Suecia. E cando remataba a segunda parte desta triloxía, pues, contactoume unha editorial mexicana para traducir o libro do que imos falar hoxe, que se titula entón Palimpsesto. non sei se sabedes o que significa esta palabra. É un pergamiño que se volve a utilizar para escribir unha nova historia nel. É un nome moi axeitado para esta historia, que trata da adopción, máis especificamente da adopción da propia autora, Lisa Gullring Sjöblom.
Tengo que decir también que este libro publicóse un par de años después aquí en España, con la traducción de Carmen Montes. O sea que lo que vos podéis atopar aquí es a su traducción. Para atopar este, tenés que ir a México. Lisa es coreana, nada en Corea del Sur. Fue adoptada por una pareja sueca a finales de los años 70, cuando tenía 2 años. Al principio no tuvo problema, en general tuvo una buena vida en Suecia, los seus pais adoptivos queríanla, dieronle todo lo que necesitaba. Pero como es normal, para un adoptado, o pasar 2 años, cuando se fixo mayor, empezó a entender que era diferente al resto. Esto provocó en ella, claro, una crisis de identidad. Sintió ese vacío que le faltaba algo, ¿no? Entonces, quiso saber de sus orígenes, pero no fue en realidad hasta que casó, quedó embarazada de su primer hijo, que decidió investigar a fondo, llegar a fondo de este asunto, pescudar a verdad de lo que pasó con su adopción y con la esperanza de atopar a sus pais en Corea. Fue un proceso difícil para ella, muy, muy duro. No voy a contaros qué pasa exactamente, pero en resumo, descubrió que las cosas no se fijaron, no se fijaran de la mejor manera, de la manera más correcta, más legal. Con todo esto tuvo una parte positiva, porque conoció otros adoptados, tanto de Corea como de otras partes del mundo. Entonces, después de toda esta pescuda, esta busca, decidió escribir el libro, que es un libro cómic, como ven, como ves. que ella también ilustró, porque en realidad ella es ilustradora antes que autora. El libro escribió uno porque tenía que contar algo. También como una forma de terapia, un testimonio, ¿no? A frase que eu escogí, pienso que resume el libro bastante bien. No sé si la liches antes de entrar aquí. Dice: me mantuvo en secreto hasta el 8º mes. Realmente parece que me quería, que quería quedarse conmigo. Es una historia triste, dura, pero relevante. Después de esto, a raíz de todo lo que descubrió, aparte de escribir el libro, empezó a trabajar por los derechos de los adoptados. Ella escribe blogs, artículos de opinión, da charlas, manifiéstase cada vez que puede sobre este asunto. Porque como ella misma dice,
ela dá voz a este colectivo que estivo moito tempo silenciado. Nada, para min é unha muller interesante, é un bo exemplo de muller loitadora e comprometida, a máis de creadora, que fai algo positivo do que lle pasou a ela e a outros. Isto é máis ou menos todo o que teño que dicir. Paso a palabra. A palabra vai nos falar entón do que interpretou ela con esa frase. Só se lle comunicou esa frase de xeito aislado, entón cada quen teríamos unha imaxe na cabeza, entón van nos falar que pensou ela lendo eso. Pois claro, eu, bueno, quería a frase fora de contexto totalmente, non quería saber nada da historia para pues, non estar condicionada. Entón, bueno, pues, púseme na situación de por que unha nai pode non querer que o seu fillo ou filla naza. Entón, bueno, pues, imaginei que, bueno, neste mundo no que vivimos, cheo de cousas negativas, pues, o mellor a nai quere ter o seu pequeno ou pequena dentro para protexelo, ¿no? Do que hai fora. Entón, bueno, imaginei unha nai natureza. Non sei se viche desa intervención no escaparate, pero son como tres montañas, de unha das montañas asoma un bebé do interior. Un pouco temeroso, non? Porque as escenas que se ven nas outras montañas, aínda que polas cores que teñen poden parecer escenas alegres ou positivas, pois se te fixas un pouco non o son. Eu pensaba, bueno, pois que neste mundo, na que os humanos, este mundo un pouco hostil, non? No que os humanos parece que estamos en contra da natureza, en contra de nos mesmos. Entón, bueno, pois era o que quería ilustrar ou recrear, non? Facer patente pois a situación que temos e por iso pois pode ser que non queiras ter fillos ou que os teus fillos vivan iso. Pero tamén, bueno, pues, tamén penso na esperanza, ¿no? Porque na cabeciña do neno ou nena, pues, que sí que está nunha montaña con árbores e verdes, pois pues, hai unha personaxe lectora, ¿no? Para min eso pues, tamén, bueno, xa que estamos nunha librería, parecíame adecuado. Perfecto, sí. Pero tamén penso porque pois, todo o que nos poden transmitir os libros, o coñecemento, a reflexión, os sentimentos, me parece que poden ser unha semente de cambio tamén, ¿no? Para facer as cousas noutra maneira. E aí está pois, ese puntiño así de esperanza, pero sen olvidar da realidade que vivimos tamén. Bueno, pois eu son ilustradora, pero eu debuxo con tesoiras, eu chamolle así porque os proxectos que levo facendo desde hai uns 10 anos os fago recortando, traballando con pezas de papel que recorto e vou montando para crear como unha sensación de profundidade ou de tridimensionalidade. Bueno, pues este proxecto o fixen desta maneira tamén. Tamén no escaparate, aparte, pois hai este último libro que ilustrei, que é Pedro Piloto de Gaibotas, de Belagua, escrito por Manuel Larriba,
E tamén se pode pues, ver algúns dos orixinais do libro traballando desta maneira tamén. Non sei, se falo un pouco da miña trayectoria tamén. Claro, unha vitrina de autoras. Tens que mostrarte ante todas as comunidades autónomas que van facer un vídeo aquí colectivo. Desde moi pequena pois sempre tiven interese pola lectura, polo debuxo e por crear coas mans. Sempre me gustaron pois as manualidades. De forma pois moi natural, pois encamiñeime hacia Belas Artes, non? Porque daquelas eu non estaba tan visible a profesión de ilustrador, entón eu non tiña como constancia de que se poidese estudiar iso, non? Ou formarse niso. Entón, pois, empecé Belas Artes, acabei, non? Pero sí que co final do... nos últimos anos sí que, bueno, pois empecéime a fixarme máis no tema da ilustración, a ilustración como a profesión. Despois tamén formeime en animación, en deseño gráfico, fun facendo diferentes proxectos dentro do mundo editorial, da publicidade, proxectos para particulares, para empresas, tamén para administración. Faiseme un pouco raro falar deses proxectos sen ter imaxes aquí para mostrar, pero bueno, sobre todo en digital, en acuarela. Así que dende fai 10 anos pues, acollín como esta forma de traballo con papel como a técnica que acostumo a utilizar. Porque, bueno, encontrei como unha vía que me parece interesante e a explorar tamén. Penso que me daba como moitos recursos a nivel visual. Aparte de ilustrar diferentes tipos de proxectos, pois tamén imparto obradoiros de ilustración, traballando con papel sempre, e libros móviles como pop-up. Eso non o pode facer a inteligencia artificial. De momento non pode andar coas tixolas. Sí. Bueno, vantaxe. Ata aquí. Pois agora entón Maribel xa finaliza contando a súa trayectoria vital prácticamente, porque despois de 39 anos leva toda unha vida dedicada ao libro. Pois sí. A ver que digo, a mí non me gusta decir nada de min, porque isto non é o meu. O meu é vender libros, asesorar, recomendar, escoitar e todo eso. Bueno, pois levo 39 anos, pago 24 de xullo, cando a TVG comezaba tamén. Pois, bueno, ademais busquei a data ben apropiada, 24 de xullo, xa. E os comentos, pois, as miñas fillas eran pequeniñas, comecei eu soa, e foi a esta profesión unha das máis bonitas que para min, que podo ter, como estar no mundo da ilustración, da traducción, vender bibliotecas, todo. Sempre tiven interés social, cultural, pola cultura do noso país, que transcendera a nosa cultura a través deste recunchiño pequeno que temos aquí, facer país do noso, transportar o noso libro galego ao mundo. E porque, bueno, mira, comecei no 98, bueno, fundamos xunto con outros socios Calandraque Editora. Aí, no 99
sacamos, mira, este libriño para agasallar de microrrelatos. Este siempre foi o interés noso sociocultural pola sociedade. E vouvos a ler o que puxen no 99, cando lle pedimos a Fran Alonso indo para Madrid que tiñamos necesidade de sacar un libriño para agasallar os nosos clientes. Non está a venda, só me queda este exemplar, ao mellor o reimprimo, porque me fixo sempre moita ilusión. E mirade que sigo pensando exactamente o mesmo. Aquí, bueno, teño que tamén recoñecer que logo teño o meu compañeiro de vida, cos dous sempre miramos na mesma dirección. Entón, pois, comenzamos así, os dous. Mira, como libreiros preocupados polo mundo da cultura, conscientes da importancia que o libro ten na conformación do entramado social e cultural de calquera país, estamos convencidos de que a consolidación da nosa cultura como referente social só é posible co fortalecemento e a implicación de todos os sectores da sociedade galega na defensa dos valores e do significado que o libro galego achega. Nesta implicación, sin dúbida ninguna, o desempeñamos un importante papel, pois contribuímos a que o libro galego adquira toda a súa forza como expresión dunha identidade colectiva, quente, vivaz, enxenosa, representativa, eficaz. Como libreiros profesionais, tras 14 anos atrás que comenzáramos de ininterrumpida actividade, fomos apostando cada vez con máis forza polo libro galego, o símbolo do desenvolvemento cultural de Galicia, presente e da Galiza futura. E hoxe contamos cun importante fondo que certifica e testemunha estas palabras. O feito de poñer nas mans dos nosos clientes os libros, de comentalos con eles, de enseñarlles as novedades, de recomendarlles o que nos gustou ou de conseguirlles ese libro que buscan, é un traballo do que disfrutamos e que nos fai vivir con satisfacción a nosa condición de libreiros. Así que, sin dúbida, os libreiros temos un aquel de conselleiros, un aquel de mensaxeiros, un aquel de orientadores, e daquela como tales queremos asumir a responsabilidade que se nos outorga, fortalecéndoa na medida das nosas posibilidades. De tal xeito, un bo día decidimos engañar, bueno, a Fran Alonso, Fran aí xa se puxo mans ás obras, coas fotografías de Manolo Vicente, fabulosas. E fixadevos que casualidade, creo que o teño na 61, este ano é o Día das Letras Galegas a Luisa Villalta. Bueno, pois a Luisa Villalta teño o seu microrrelato aquí. E co retrato de Manolo Vicente. Mira. Para min, isto, por eso saquei, recordei este ano de Luisa Villalta, que esquecíme de dicirlo a Xuso Souto, que Xuso Souto tamén o teño aquí. Aquí teño un elenco de escritoras, escritores, mira, Ana Alfaya, Fran Alonso, Rosa Neiros, Anxo Angueira, Xosé Ballesteros, María Baredo, Xurso Borrazás, María Canosa, Caneiro, Uxía Casal, María do Cebreiro, Cid Cabido, María García Yáñez, Mónica Góñez, Ima López Silva, Antón Lopo, Neira Cruz, Olga Novo, Núñez Singala, Jaureguizar, Xavier Queipo, Xerardo Quintiá, Antón Ribeiro Coello, Seixas, Xurso Souto, Luisa Villalta e Rafa Villar. E cando se rematou este libro, fomos ao Data 6, a Santiago, formamos aí unha cea, pasámolo moi ben, presentámos o libro e logo repartímolo por todas as bibliotecas, institucións, bueno, pero mundialmente. Isto grazas tamén a Fran Alonso, que tiña todo o enderezo e podemos enviar. Era nomenal e un agasallo que lle fixemos aos nosos clientes. Entón, sempre vivimos con paixón, traballamos moito, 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 hasta chegar aquí. Ahora estamos facendo o que queremos, témolo case como un hobby,
as nosas fillas son... criámolas, estudiaron e traballan, entón o noso, aquí, o noso papel pois é estar aquí tranquilamente, escoitando, facendo tertulias, actos, bueno, e esa é a nosa vida, a nosa felicidade, e esperemos que este recuncho da revolución dure moito tempo, ese é o que pretendemos. Este é o único exemplar que queda aquí, este non? Este único... Te lo asegurado. É o único, pero saíranos carísimo sacar isto. Claro, ninguna institución che paga unha cousa non venal. Políticamente non temos axuda ninguna. Todo o que facemos é posto cos nosos cartiños. Entón, todo era veña intentar... Porque non saber vender libros, precisas uns cartos para manterte, para economicamente, tens que pagar as editoriais, tens que... Oye, precisas, pero tampouco temos unha necesidade de grandes cousas, entón, pois, facemos o que nos gusta, o que queremos, e intentamos socialmente, pois, facer un pouquiño país a través deste recuncho. Bueno, aproveitando que a vitrina de autoras en principio fíxose para conmemorar o Día da Muller do 8 de marzo, que de feito van montar os vídeos de todas as comunidades para o día 8, se non tedes preguntas, eu deixarei unha no aire, se alguén a quere responder, pois ben, pois sobre o papel da muller en todo tipo de profesións, pero neste caso, no tema da ilustración, se pensades que, como interpretaría un home esa frase... así tamén sen contexto, se habría moitas variantes, se non é unha cuestión de xénero, como sería unha ilustración vista por un home con esa frase? Mais ou menos igual, con algún matiz diferente? Non, igual, diferente? Claro, digo, seguro que con outro matiz. Con outro matiz. Fixo. Pero bueno, o que decías ti antes tamén da experiencia. Eu como nai tamén, pois, claro. O mellor esa cosa de interpretación. Tirates por a parte da maternidade, claro, sí. Que o mellor un home podería tirar por aí ou non, podería tirar por un tema de parella, ou non sei, en plan infidelidade. Pensei que quedarías comigo, non sei. Sí, claro, cada lectura... Claro, que se pode... Claro, se non leches o libro, con esa frase así illada, se acabas de ser nai, o normal é que penses, non? Sí, bueno, eu, por exemplo, como muller, a miña lectura foi dereita a un tema de misterio. ¿Ves? Nada que ver con maternidade. De... Supoño que cada un, claro, tenga a súa interpretación, unha frase así escollida ao azar, non? Que interesante tamén, claro. La proposta, sí. Non? Pues, aparte, sí, a frase era como moi aberta. Se non sabes de onde ven, é interesante tamén a lectura da maternidade que lle fixeches na proposta de ilustración. Eu pensei que ela o interpretaría como un aborto, sabes? Pero sorprendiume. Sí, bueno, pensei no aborto tamén. Tamén, sí, claro. Pero quise andarlle aí un pouco de volta. Por sí. Certo, no teu libro este, ela, a nena, adotarona en Corea, non? Era coreana, dende Corea. Claro, pero en Suecia, cando a nena vai medrando, claro, os rasgos ten que ser unha máis, foi máis difícil porque, claro, sabes, non pasas desapercibida como se, claro, no, quizás un neno from Latinoamérica, de Latinoamérica que, claro, se adopta aquí, non pasa nada, ou iso creemos, pero en realidad, penso que cada adoptado ten unha dor dentro de sí. En ese sentido. Mirad, eu quería facervos que fixerades unha reflexión, porque este é o primeiro acto da semana do 8M. E aí temos 4 mulleres nunha mesa. E eu creo que a discriminación ou a falta de igualdade, chamarlle como queiras, dase en todos os sectores. Entón, eu creo que sería moi interesante que vos que estades aí
fixerades, tampouco fai falta que nos contéis vuestra vida, pero si sí unha pequena reflexión de como vedes as mulleres no voso ámbito, ¿no? Si realmente estamos aí chegando ou se seguimos aí atrás como en casi todos os sectores ou como vedes, ¿no? Digo, por darlle un pouco de temática da semana. No mundo da librería non se nota tanto. Porque eu penso que nas mulleres que estamos ao fronte de Salila, librerías así que teñan que estén as mulleres ao frente, temos outra sensibilidade, ao mellor, para estar ao público, para todo en ese sentido, penso que aí non se nota tanto. Me parece a mí tamén que na traducción hai máis mulleres que homens. No. Penso que sí. As mulleres. En traducindo. Autores non. Libreiras, hai máis libreiras, pero en traducción. Autores son máis homes, pero en traducción penso que son máis mulleres. Penso que tamén é entón, agora penso que hai máis mulleres que homes. Se gañamos o mesmo ou non, está conseguindo despuntar e sí, conseguir ser relevante, ¿no? Por iso precisamente facía esa reflexión. Sí. Bueno, quería o vosso punto de vista, ¿no? Sí, como libreira creo que penso que sí, que estamos moito aí de que tes as librerías, tes a de Suevia en na Coruña. Bueno, é que a Lila en Santiago, a Pedreira te, bueno, é un matrimonio, é como a parella, os dous, pero en Santiago está, aí estamos así un grupiño de xente que resistimos aí e eu penso que sí que se nos considera bastante ben libreiras. No mundo voso, ilustración, non sei como estades. Penso que como estades? Tamén hai moita ilustradora. Hai moitas ilustradoras, sí, cada vez hai máis autoras de cómic, sí, por exemplo, que sí que era como un campo así máis masculinizado. O que sí que ao mellor non hai moita conciencia. Comentaba unha compañeira ilustradora que outro día na TVG le preguntaban, hai moi poucas mulleres ilustradoras, non? E ela me contaba isto sorprendida, porque sí, concretamente que actualmente, en Galicia concretamente, hai moitísimas. En outros lugares, Elisa é tamén ilustradora. Ou teño eu esa sensación, pero o mellor fora do, o sea, é a miña visión, e logo dende fora pois parece de outra maneira. Pero o mellor dende a parte masculina hai máis teñen máis peso. Máis capacidade de negociación. Parece. Hai como, bueno, é outra maneira de encarar as cousas. Outro día en NosTV, un programa dos murales de Vigo, dos murais, se queixaba Lula e varias de que lle costaba que era un mundo de homes, o de pintar murais, e que era un pulso, que se estaban botando elas, que era un pulso que estaban botando elas para chegar aí arriba. Te das conta cuando xente nas librerías, que este, si, que se o cabeza, pero teñen mulleres atendendo ao público, por que será? É que sempre nos dan ese valor tamén, un pouquinho. No, eu decido precisamente porque o vexo en positivo, e ademais, e últimamente, non é a primeira vez que escoito, e xa vimos como salió nestes dos señoros ganando un premio con nombre de muller, sí, na que poñemos en entredicho, sí, que as mulleres agora salientan, ¿no? Estén aí salindo na palestra, que sexan as máis leídas e demais, é como unha discriminación positiva, ¿no? Sí. Como restándolle valor precisamente as escritoras e a todo o proceso do libro, que agora últimamente está, bueno, as mulleres están tendo aí un peso importante. Sí, no, eu facía un pouco para ver se, sí, para que salira, no, pero sobre todo porque me cabreou, porque vai dúas veces, escoitando a radio, na que unha foi a raíz de eso dos dous autores, e outra foi despois que decían que, bueno, que estaba moi
sobrevalorado eso de que as mulleres escribían mellor. Bueno, eu queria, non sei, que trouxen este exemplar para regalar a alguén. Podemos sortear. Iso, facer un sorteo. Non sei como. Eres tú experta en sorteos? Unha man inocente. Pode ser un número ou... Tú viste, 10, 7, 20, Gonzalo, claro, vida, no. O 7, xa está, tamén nada, o 30, nada, o 5, o 3, o 6, 9, Gracias.